Lousame segue a lamentarse das consecuencias da borrasca Kirk. Estradas cortadas, árbores caídas e ríos desbordados foron os incidentes máis destacables dos que aínda se están recuperando. O Concello de Lousame segue traballando para reparar os desperfectos ocasionados pola borrasca Kirk. Logo de varios días dende que chegara o temporal, no municipio seguen reparando os danos en axuda externa. Ao igual que outras localidades, houbo desbordamentos de ríos, árbores caídas e estradas cortadas. Aínda así, en Lousame non están rexistradas todas as incidencias, polo que cada día seguen aparecendo máis traballo que arranxar. Porque o traballo absorbíanos desde as 5 da mañá do día do temporal. Ese día xa hubo que poñerse en pé esa hora por cousas que estaban sucedendo. Por exemplo, iban a pasar os autobuses a mañán e había carreteras cortadas se derribou o talude, arrastres do monte en algúns sitios e houve que empezar a maniobrar, pero que todos os días están aparecendo cousas en aldeas porque os ríos necesitan limpeza previa, se piden desde o Concello, teño xa pedido a entrevista para que me reciban e se iban augas. En Aldarís, por exemplo, atrancou e levantou a ponte de pedra hacia arriba, están ali os de augas agora. En todos os sitios onde hai río, berrime, esa mesma noite caeu sobre a ponte por onde pasan os vehículos, tivemos que cortar, pero que en carreteras, aos lados dos ríos, no interior de aldeas que por onde pasan, somos un concello cheo de regatos e de ríos, pois hai moitos desperfectos. As árbores caídas foron e seguen sendo o principal problema ao que se enfrontan os técnicos de mantemento. Por isto, dende o Concello están recompilando fotografías e vídeos para enviar á Administración Superior na busca de calquer tipo de axuda. Hoxe están Maxide, aquí en Brandia, que é unha árbore, o río sobrepasou todos os niveles, entonces arrastrou hasta os bidóns que tiñamos para o lixo, xa deben estar, sabe Dios onde, na desembocadura. Hai unha árbore caída, tumbou co asador, fixo estragos na área recreativa, moitísimos máis puntos. Entón, o que vou facer, estou recopilando fotografías e vídeos para ir á delegación do Goberno e comunicarlle todo o que pasou no Concello e o que vayamos descubrindo cada día. Afirma Teresa Villaverde que, ademais do custo que supón arranxar os desperfectos, o Concello ten que contratar empresas externas para levar a cabo estas labores. Asegura, un Concello como Lousame non pode enfrontarse só a estes gastos, polo que pide axuda a outras administracións. E contratando empresa externa, porque non chegamos nós, hai que contratar palas e xente que corte árbores que nós non chegamos, chamar a electricistas, etcétera, etcétera. É un impacto grande no territorio e aparte un impacto económico tamén moi forte. Por iso temos que dirixirnos a todas as instancias superiores para que vexan o que non solamente nós, que se dá moitísimos concellos, xa o vimos en Santiago, cubertas, nós desgracias persoais non tivemos, como noso, coa extensión que ten e cos recursos, todo isto hai que registralo por si espero que algunha axuda para darnos o temporal que podan articular desde as administracións. Sinala a rexedora os fortes refachos de vento como principais culpables dos estragos. A escasa limpeza dos camiños asegura propiciou o desbordamento dos regatos e ríos do municipio. Moitos refachos, que son os que, a parte do vento que xa facía, que era unha barbaridade, donde os refachos se atracaron, pois fixeron moitísimo daño nas árbores, aparte se arrancaban de raíz, outras as partían, e os taludes, toda a auga foise acumulando desde que empezou a caer, pero chegou un momento donde, de madrugada, donde empezou a caer, xa non cabía máis no terreo, e todo isto ven para baixo e desplaza.